Bueno, se trata de uns orzamentos aprobados nun momento moi difícil, nunha situación económica moi complicada, e dende logo estamos convencidos na Xunta de Galicia de que son os mellores orzamentos posibles. Galicia é a primeira comunidade autónoma que aproba os seus orzamentos, coa dificultade engadida de que o goberno do señor Zapatero non os aprobou, decidiu non aprobalos, e iso, dende logo, condiciona moitísimo a elaboración dos presupostos por parte das comunidades autónomas. Non coñecemos as previsións de ingresos, non coñecemos os escenarios nos que se vai mover o goberno de España, e iso, dende logo, era necesario sabelo para elaborar os orzamentos. Inda así o fixemos, creo que son os orzamentos profundamente sociais. 3 de cada 4 euros do orzamento se destinan a educación, a sanidade ou aos servizos sociais, e siguen primando eses criterios de austeridade, de rigor, de planificación seria, de enfrontar a realidade e de blindarnos frente a problemas futuros, insisto, en situación económica moi difícil, que creo que a Xunta afronta con realismo e coa eficacia que se espera dunha administración seria a través dos orzamentos para o vindeiro ano 2012.